Que tal, saudos? Intento de roubo con violencia nunha vivenda do Grove. Hai unha persoa ferida logo dun violento asalto de 3 encarapuchados á súa casa situada na zona de Reboredo. A Garda Civil xa investiga estes feitos. Vémolo logo dos titulares. O patrón maior de Rianxo volve mandar unha mensaxe de SOS para o sector denunciando unha vez máis a baixa productividade da ría da Arousa. A apertura da campaña marisqueira nas súas concesións non está a dar as expectativas agardadas. Apenas 10 embarcacións están a sair estes días a traballar e a escaseza de recurso é a tónica xeral das primeiras xornadas. Correos volve interesarse pola antiga nave do supermercado Día na parroquia pontevedresa de Alba. A empresa estatal plantexou unha consulta urbanística no concello, pero a diferenza da que se presentará hai uns meses, neste caso manteríase o uso comercial da nave. Os técnicos de urbanismo xa deron o visto bo. O Concello da Pobra delegará o cobro dos impostos directos e multas de tráfico na Deputación da Coruña para a mellora da tesourería acumulada. Explican que para non colapsar o servizo. Aínda así, a administración local seguirá asumindo a xestión do imposto do lixo. Marín, vento en popa a toda a vida. Este é o eslogan co que a vila quere conquistarnos cos seus encantos turísticos. O Concello ven de renovar a súa campaña de promoción, presumindo de encantos e reivindicando o sentido de pertenza ao territorio, cunha proposta coa que quere posicionarse como referente do turismo sustentable e respectuoso co medio ambiente. E o barrio do Piñeiriño en Vilagarcía pon en marcha a segunda edición do Solifest. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Asociación de Veciños a favor da Asociación Amencer Aspace, que ten a súa sede neste barrio. A cita vai ser este domingo cun completísimo cartel que animará a rúa Camilo José Cela dende o mediodía. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con ese asalto violento no Grove. Intento de roubo con violencia nunha vivenda do Grove. Hai unha persoa ferida logo dun violento asalto de 3 encarapuchados á súa casa situada na zona de Reboredo. A Garda Civil xa investiga os feitos e tamén intenta dar cos autores que lograron darse a fuga logo do asalto frustrado. Este asalto a esta vivenda teríase producido na noite deste pasado martes contra as 10:30 da noite nunha vivenda na que residen 2 persoas. O seu interior, segundo transcendeu, os encarapuchados terían accedido cunha arma de fogo que podería ser simulada e unha arma branca. E falamosles agora dun accidente laboral que se rexistraba na tarde de onte en Ribeira e no que resultou ferido grave un obreiro que traballaba na fábrica de xeo, na zona portuaria. Por causas que están a ser investigadas, o operario precipitouse ao chan dende o tellado dunha altura aproximada duns 8 metros. Nada máis ter coñecemento do suceso, Urxencias Sanitarias de Galicia desprazou á zona un amplo dispositivo de emerxencias coa fin de atender á vítima. A tal lugar foi mobilizado tamén o helicóptero medicalizado que se encargou de evacuar o ferido ao Hospital Clínico Universitario de Santiago, onde continúa ingresado con prognóstico reservado. Denunciado un ciclista en Ribeira tras dar positivo en consumo de alcohol. Foi no marco dun control rutineiro desenvolvido pola policía local deste municipio. Os axentes deron o alto a unha bicicleta que circulaba polo centro urbano. Tras realizarse as probas, arroxou un resultado de 0,84, polo que procederon á correspondente denuncia administrativa e a incautación da bicicleta. O conductor enfróntase a unha sanción de 1.000 euros. Dende a policía lembran que as taxas de alcohol non só afectan os vehículos a motor, senón que son tamén aplicables a outro tipo de medios de transporte como as bicicletas e mesmo os peóns en determinadas ocasións.
O patrón maior de Rianxo volve mandar unha nova mensaxe de SOS pro sector, denunciando unha vez máis a baixa productividade da ría da Arousa. A apertura da campaña marisqueira nas súas concesións non está a dar as expectativas agardadas. Apenas 10 embarcacións están a sair estes días a traballar e a escaseza de recurso é a tónica xeral das primeiras xornadas. 20 kilos de xapónica, 1,5 de fina e 4 de berberecho. Cantidades irrisorias para unha xornada de apertura de campaña nas súas concesións. Estes días apenas 10 embarcacións están a sair a traballar, cando en anos bos eran sobre 150. Están sobre 10 embarcacións traballando a día de hoxe, realmente cando se abría a campaña éramos sobre 150, 160 embarcacións, máis ou menos. E cada embarcación tiña unha ou dúas persoas. Era moita xente do pueblo que vivía do marisqueo aquí no verán, iso daballe vida ao pueblo e daballe vida ao sector. A situación é, segundo el, catastrófica. Xa vimos dicindo os últimos anos que se vía a caída libre que estábamos tendo, e estes 2 últimos anos estáse verificando que a caída é completamente libre, sen paracaídas xa. Este ano, eu xa dixen fai uns meses que o verán iba a marcar a supervivencia do marisqueo a flote, e estáse vendo que o desastre é total. Vemos que non hai produto na ría, a riada xa foi fai un ano, non se ve moito recurso no mar, de tamaño comercial, nin se ve incluso de soves, si se ve de berberecho, pero non se ve de ameixa, de ningún tipo. Estamos vendo que o futuro do sector está en peligro, pero mayúsculos. O patrón maior rianxeiro xa solicitou unha reunión co resto de patróns maiores da ría para tratar de analizar unha vez máis esta situación e tratar de buscarlle unha solución definitiva a esta merma da productividade da ría. Xa mandei unha convocatoria aos patróns porque aquí eu penso que acabaronse o bo falar e acabouse todo, o petamos en riba da mesa, ao final estamos vendo que van ser 2 días que nos quedan como sector, isto vai desaparecer por completo todo, a moita xente pareceralle que somos moi alarmistas e somos tal, pero de alarmistas nada, iso vaise levar a cabo o tema que o sector morre por completo e as cofradías van desaparecer. E a Consellería estáse promovendo o tema de estudios, pero que a corto plazo estamos vendo que non están facendo nada, e o que vai conlevar a desaparición dun sector tan importante, e esta Consellería vai ser recordada por botar a quiebra un sector tan importante nos pueblos mariñeiros. Ante esta situación, as expectativas de aguantar a campaña ata o verán antóllanse complicadas. Se non é sostenible, que a maioría dos mariñeiros van buscar outro traballo por terra. A idea é intentar aguantar hasta o final, porque quen quere seguir traballando, darlle a opción de seguir traballando, incluso aos terrenos tamén lle ben que se traballen. Nós, pola nosa parte, pola cofradía, vais a labrar, vamos a intentar labrar os terrenos para que os terrenos poidan intentar recuperar, se hai algún desove que poida agarrar, pero bueno, non é o mismo facer un labrado que a xente o traballe, é moi diferente. Saben tamén que a Xunta, a través da Consellería de Sanidade, acaba de publicar no portal de Contratos Públicos de Galicia a licitación do suministro de peixe fresco para os hospitais da área sanitaria de Santiago e o Barbanza por un importe de preto de 1,2 millóns de euros. As empresas interesadas nesta licitación teñen de prazo ata o próximo 6 de maio para presentar as súas ofertas. Segundo informan dende o Goberno galego, estes produtos achegan as necesidades de alimentación de peixes frescos destinados a cubrir as características e os requirimentos establecidos no protocolo de dieta existente nesta área sanitaria, garantindo un suministro permanente nas súas cociñas. Segundo os datos que manexa a propia Xunta, o consumo estimado anual de peixe nesta área vai ser de 73.500 kilos. O Concello de Poio celebrou esta mañá a súa Xunta de Seguridade Local, un encontro no que representantes do Goberno local, da Subdelegación do Goberno, da Garda Civil e da Policía Local analizaron cal é a situación do municipio neste eido. Especial mención tiveron o Plan Director, un mecanismo de actuación vía Garda Civil nos colexios, co alumnado, profesorado e familias, e as cuestións relativas á violencia de xénero, destacando os sistemas de protección tanto no CIM como na Unidade Especial da Subdelegación
situación. Segundo Ángel Moldes, a conclusión é clara: Poio é un concello seguro. Ademais, o rexedor tendeu a man á subdelegación para seguir colaborando. Unha boa sintonía que se demostrou tamén na reunión de hoxe, na que se acordou contar co apoio da Garda Civil na vixilancia de varios casos de violencia de xénero que actualmente están asignados á Policía Local. Tamén, precisamente para garantizar como primeira obxectivo básico a seguridade destas persoas, fixemos un acordo para, de forma puntual, trasladar a vixiancia dos casos asignados á Policía Local, pasalo á Guardia Civil. Aproximadamente serán 4 meses por unha cuestión, insisto, puntual de plantillas. Son os 4 casos co risco máis baixo dos 42 casos que existen en Poio e, en todo caso, tal como decía o alcalde, o importante, as forzas e corpos de seguridade do Estado e a Policía Local, a Guardia Civil e a Policía Local colaboran de maneira absolutamente satisfactoria. E hoxe aquí a súa presencia para iso, para falar da seguridade dos nosos veciños e veciñas. Eu creo que, como se vai falar nesta xunta, o noso concello é un concello seguro e iso lle debemos tamén en gran parte aos corpos de seguridade do que son do Estado. Por iso, desde o Concello de Poio, reitero o agradecemento ao seu delegado de goberno na provincia e por parte do Concello de Poio a súa disposición para o que precise, e sempre creemos que o camiño é a colaboración, como se está facendo todo agora. E víamolo en titulares: Correos volve interesarse pola antiga nave do supermercado Día na parroquia pontevedresa de Alba. A empresa estatal plantexou unha consulta urbanística no concello, pero a diferenza da que xa presentara hai uns meses, neste caso manteríase o uso comercial da nave. Os técnicos de urbanismo xa deron o seu visto bo. Que a Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos quere utilizar dita nave para a recepción, clasificación e distribución de produtos postais de forma diaria, sen almacenaxe dos mesmos nas instalacións, máis alá de que poida quedar por distribuir por falta de tempo ou medios para facelo. En ningún caso se establecería como almacén permanente nin como nave de almacenaxe per se. Manter, como vos digo, o uso comercial e, polo tanto, sería viable que Correos, se así o desexase, se trasladase a esta parcela en Alba. Na primeira consulta plantexábase o uso industrial desta nave, un cambio que non estaría permitido pola Lei do Solo de Galicia. A instalación atópase en solo rústico e está afectada por estradas do Estado, polo que só podería ter usos residenciais, terciarios ou productivos, actividades turísticas, artesanais e pequenos talleres e equipamentos. O visto bo dos técnicos municipais podería desbloquear o traslado de Correos a esta nave, abrindo a posibilidade de vender a que actualmente ocupa na Avenida de Lugo, en Mourente. O tempo, estas instalacións xa terían un posible comprador. Cando menos, o supermercado Mercadona xa fixera público o seu interese por esta parcela da Avenida de Lugo de máis de 5.000 metros cadrados de superficie. A cadea pedirá información urbanística no concello sobre a posibilidade de desenvolver aquí un supermercado con estacionamento. Os seus plans pasarían por trasladar a talí o establecemento que actualmente ten na rúa Estrada en San Amaro. La Guardia ou Los Limones van estar no festival co que Vilanova regresa este verán aos 80. Vémolo despois da publicidade. Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello da Pobra delegará o cobro dos impostos directos e multas de tráfico na Deputación da Coruña para a mellora da tesourería acumulada. Aínda así, a Administración local seguirá asumindo a xestión do imposto do lixo. Na actualidade, a recadación presenta un balance moi satisfactorio, sendo a tesourería acumulada dun 85%, respectando o período voluntario e executivo. Este Concello ten unha tesourería acumulada, pois considerábamos que era bo para o tamaño que tiña este Concello e non sobresaturar un servicio como a recaudación,
facer uso desta ferramenta que a Diputación lle ofrece aos concellos, que é a delegación de certos impostos na propia Diputación, que ten moitísimos máis medios, tanto para chegar nos períodos voluntarios como, sobre todo, nos executivos, que son aqueles donde, bueno, pois a xente ten debedas pendientes que moitas veces non chegas e acaban por prescribir. Aínda así, o Concello decidiu delegalo para que non exista unha saturación neste servizo. Unha das cousas polas que se optou o ano pasado por acordo plenario foi por delegar, digamos, a recaudación tanto en período voluntario como en período executivo dos impostos directos e multas de tráfico na Diputación de Coruña. De xeito paralelo, poderá realizarse tamén o pago no rexistro do Concello. A xente vai poder seguir facendo os trámites aquí. A que me refiero cos trámites? Se alguén solicita domiciliar, por exemplo, o imposto de vehículos, vai non poder facer desde aquí? Sí, aquí vai haber un modelo polo cal, unha vez recuberto, mándase por rexistro de entrada á Diputación e será a Diputación quen se ocupe da xestión. O concelleiro de Facenda anunciou que están a tramitarse aínda os datos deste ano, polo que o rodaxe, que só entrar no mes de marzo ou abril, retrasarase ata o mes de setembro. As cartas de pago relativas ao cobro de vehículos que se suele facer agora neste período de marzo-abril, entonces xa falamos con eles, seguramente este ano se emitan en setiembre, xunto co IBI, pero vai ser o único ano que pase esta circunstancia. O lixo, que é unha tasa que si vai seguir cobrando propiamente o propio Concello, vamos a seguir nós mantendo ese trámite sobre xuño, ou así o temos aprobado no calendario que aprobamos recientemente aquí por decreto da alcaldía. O IBI vai ser en setembro e o IAI e o resto de tasas, como son vados e tal, tamén a partir de noviembre e decembro. E o Concello de Ribeira investirá máis de 300.000 euros na mellora do parque periurbano de San Roque. Ademais da reforma do Centro de Interpretación e Renovación de Contidos, o proxecto inclúe actuacións en materia de accesibilidade e dotación de alumeado. Con este proxecto, o Concello de Ribeira busca a renovación completa do Parque Periurbano de San Roque, un dos principais recursos naturais e turísticos do municipio. A actuación principal estáse a cometer no centro de recepción de visitantes, onde, ademais da renovación da envolvente térmica e da cuberta, garantirase a accesibilidade coa dotación dun ascensor. Procederase tamén a actualización de contidos a través dun asistente virtual para as visitas guiadas. Tiñamos un museo de a prehistoria de Ribeira, nese se instalaron 3 pantallas na que a través de unha guía digital que se chama Uxía vai a poder explicar aos nenos o que é a arqueoloxía e os distintos vestixios que temos na nosa zona para que podan ter un disfrute da sala moito mellor e máis comprensible para eles ahora que as novas tecnoloxías é a forma deles de comunicación e de aprender. Ademais, a sala, o que é a colocación de todo renovouse para que sea un espacio máis amplo, máis accesible, para que poda entrar xente con calquer tipo de situación e non se vexa limitada, xa que antes había unha escaleira que non lle permitía acceder, así como tamén se van a eliminar unha serie de vinilos que había nos cristais exteriores que impedían que houvese luminosidade dentro do interior. Xunto coa reforma do centro, procederase tamén a facer accesible e dotar de alumeado a todo o parque, así como sendeiros que conectan co casco urbano. E unha última actuación que estamos a piques de iniciar é a iluminación de todo este parque periurbano para que as persoas de Ribeira e todas as persoas que nos visitan ao longo de todo o ano poidan tamén disfrutar deste espazo natural polas noites. Vamos a facer unha iluminación integral de todo o parque, de todos os sendeiros que conecte este centro de recepción de visitantes tamén coa cidade. E, por tanto, dende Ribeira vai a poder ser completamente accesible este parque periurbano tamén polas noites, xa que vai a ter unha iluminación. Xa digo, é un forte investimento que estamos facendo dentro do Goberno Municipal de Ribeira para que os veciños e veciñas e todas as persoas que chegan a este concello dispoñan dun espazo natural completamente renovado, accesible e iluminado para que poidan tamén desfrutar no tempo de noite. O importe total destas actuacións supera os 313.000 euros. Marín, vento en popa a toda vida e o slogan co que a vila quere conquistarnos cos seus encantos turísticos. O Concello vende renovar a súa campaña de promoción presumindo de encantos e reivindicando o sentido de pertenza ao territorio, cunha proposta coa que quere posicionarse como referente do turismo sustentable e respectuoso co medio ambiente.
Marín presentou a súa nova campaña turística. O eslogan xa é unha declaración de intencións. Marín, vento en popa a toda a vida. Eu sempre digo, cando presentamos esta campaña ante xente de fora, non viñades todos xuntos que se nos enche isto de xente. E iso tamén é moi bo para podernos disfrutar do noso e desta maravilla que temos ao redor. Temos que creernos o que somos. Temos que creernos que temos unha terra maravillosa e, sobre todo, provista de moitísimas peculiaridades. E, sobre todo, como decíamos ao principio, temos o mellor, que é a nosa xente. Precisamente apelar ao sentimento de pertenza a este territorio é tamén outro dos obxectivos da estrategia turística lanzada dende o Concello. Un xeito de presentar Marín como un lugar ao que querer volver e no que querer quedar. Galicia se esforzou moito en promoverse como destino turístico e aí está o resultado. Agora mesmo, o ano pasado recibimos o número meirande de visitantes, 8.200.000, foi a cifra máis elevada da historia, pero tamén vemos como o turismo cada vez se convirte nunha actividade económica de maior importancia. A calidade de vida e o turismo sustentable son outros dos eixos nos que pivota esta nova estrategia. Unha filosofía que percorre o vídeo que centra a nova campaña da promoción. Nel participaron varios veciños da vila. Somos xente moi dispar, moi diferente e tal, pero a xente que ven a Marín sempre se leva algo de Marín. E sempre lle acorda Marín. Eu teño colegas e amigos que foronse de Marín, pero sempre están falando de Marín. Marín non é un pueblo, é un sentimiento. Con esta nova peza audiovisual que se difundirá tanto nas redes sociais como noutro tipo de soportes, Marín tira de encantos para conquistar o futuro visitante, presumindo dunha paisaxe que mestura monte, praia, patrimonio e gastronomía. Estades no bo camiño e se está cambiando moitísimo a fisonomía de Marín para que sexa unha terra amable, anfitriona, non só para os de Marín e os veciños e veciñas de Marín, que xa o sentides voso, senón para todas aquelas persoas que queren visitar pois onde está a princesa, con terra e mar, que ten moitísimo que ofrecer. A campaña está financiada con cartos europeos no marco do Plan de Sustentabilidade Turística de Marín, estrategia que engloba actuacións como a mellora do vial de praias dende a Rúa do Forte ata Mogor, a recuperación da antiga dársena portuaria ou a mellora de espazos no lago Castiñeiras. Máis asuntos. O Centro de Formación de Espiñeira en Boiro conta na actualidade con máis de 200 alumnos de toda a comarca do Barbanza. Ademais do Obradoiro de Emprego, de Xestión Forestal e Carpintería, estánse a desenvolver cursos de cociña e cafetería e outras accións formativas e de inserción laboral en colaboración cos concellos da Pobre Rianxo. Temos un compartido de sistemas informáticos con Rianxo e tamén ca Pobra. Tamén temos un plan integral de empleo que con 100 personas que se están formando aquí, que tamén está compartido con Rianxo e tamén ca Pobra. E tamén temos outro obradoiro de cociña básica e tamén de café bar, bueno, pues para preparar aos alumnos por a servir en restaurantes, non? A verdade é que estamos tocando todos os sectores productivos da comarca e bueno, e sobre todo está funcionando moi ben o plan integral de empleo, porque estamos formando a esos 100 alumnos acorde ás peticións das empresas da comarca. E o Concello de Lousame deseñou unha ampla programación cultural para os meses de abril e maio. Os nenos e nenas serán os principais destinatarios destas actividades organizadas pola Axencia Infantil Municipal de Lectura. As actividades promovidas pola Axencia Infantil de Lectura co obxectivo de fomentar o hábito lector entre os máis pequenos comezaron xa a primeiros de mes coa publicación do manifesto do Día do Libro Infantil. Son actividades de promoción da lectura. Estamos facendo un cambio total de xestión na Axencia de Lectura na biblioteca. Primeiro porque se cambia o sistema de catalogación que pasamos ao COA e seguimos facendo estas actividades para dinamizar e poñer en valor todo o que tema da lectura. Decir que tuvemos en conta tamén o que nos pedían os veciños, adaptamos as idades tamén ás necesidades de que temos, bueno, pues a población vai cambiando e nos vamos adaptándonos un poquinho a eso. E decir que tamén, bueno, como socios de Galix e do EPLI, que son as axencias galega e española e europea de promoción do libro infantil,
pois tamén facemos difusión do manifesto, en este caso pois tocoulle a Holanda, será a xencia que promove isto, con unha escritora que se chama Rian Visser e unha ilustradora que se chama Jan-Nek Ippenburg. Entonces, bueno, tamén fixemos a difusión como socio deles. Terá continuidade este sábado cun contacontos sensorial e durante o mes de maio con propostas para diferentes idades. E agora o próximo 12 de abril pois imos a ter o contacontos sensorial que vai dirixido a bebés de 0 a 3 anos e vai a ser aquí na Casa da Cultura ás 12 da mañá. E logo xa no mes de maio, o día 10, vamos a ter o obradoiro científico e isto vai dirixido pois a nenos de 6 anos en diante. Será tamén á mesma hora, ás 12 da mañán, aquí na Casa da Cultura, e logo o día 16 de maio pois vamos a ter debuxando caras, no que tamén vai dirixido a nenos de 6 anos en adiante, e aquí pois podrán facer magníficas caricaturas e debuxos de caras, que de seguro vai ser moi divertido e interesante. A marxe desta programación, o Concello ten previstas outras actividades para o mes de abril, como a Xuntanza dos Maiores ou o acto de despedida aos voluntarias europeas que realizaron a súa estadía en Lousame. Lembrarvos que fora desta programación temos o acto de despedida das voluntarias europeas o día 26 e o 27 a Xuntanza de Maiores. Xa hai data para a saída á venda das entradas do concerto que Jennifer López ofrecerá o 8 de xullo en Pontevedra. Será o vindeiro mércores 16 de abril ás 12 do mediodía. Nese momento abrirase a venda pro público xeral. Antes, o luns 14 de abril, tamén ás 12 do mediodía, activaránse 48 horas de prevenda exclusiva para clientes do Banco Santander. O que aínda se descoñece é o prezo destas entradas. Tampouco se sabe cal será o aforamento final do recinto do Parque de Tafisa. A venda de localidades realizarase a través da plataforma enterticket.es. Recordemos que o concerto de Jennifer López en Pontevedra marcará o inicio da súa xira europea. A cantante repasará os grandes éxitos da súa carreira. E o barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía, pon en marcha a segunda edición do Solifest. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Asociación de Veciños a favor de Amencer Aspace, que ten a sede neste barrio. A cita vai ser este domingo cun completísimo cartel que animará a Rúa Camilo José Cela dende o mediodía. Na organización agardan superar o éxito do ano pasado, tanto de público como de recadación solidaria. A Asociación de Veciños Breogán do barrio do Piñeiriño de Vilagarcía impulsa a segunda edición do seu Solifest. Vaise celebrar este domingo dende as 12 do mediodía. Dende a organización agardan repetir o éxito do ano pasado, cando se superaron todas as expectativas. Non calculamos precisamente que ao final somos o mellor barrio do mundo. E cando eres o mellor barrio do mundo, pois ao final a cousa pois convírtese nunha fiestaza, non? O ano pasado pois a resposta da xente foi maravillosa, a rúa Camilo José Cela encheuse de felicidade. Para este segundo ano a cousa promete ir a máis, cun cartel do máis completo e, segundo indican dende a asociación, coa implicación de máis veciñanza. O festival inclúe un espazo gastronómico e tamén varios postos. Todo o recadado irá destinado para Amencer Aspace, centro que atende a persoas con parálise cerebral e outras patoloxías que está asentado neste barrio. Penso que poucas veces na miña vida vi un encontro donde a plena inclusión estuvera realmente patente, como vimos o ano pasado, todos mezclados con todos facendo unha festa, e para nós é un orgullo poder decir que outro ano máis estamos xa ás portas do Solifest. Agardo que este evento, ao igual que o ano pasado, quede na memoria de todos os vilagarcianos que se achegaron ata alí a facer a festa e se perpetúe en anos posteriores. A recadación do ano pasado permitiu a esta entidade facerse con este sistema de comunicación alternativo, un rato ocular que permite comunicarse a persoas que non teñen esa posibilidade. Para este ano xa teñen pensado a que van destinar os fondos. O ano pasado ganou a logopedia, así que este ano vamos a invertir en fisioterapia. Entonces, a nosa idea é conseguir unhas paralelas e unha cinta camiñadora. O que fixemos foi dividilo en dous para que sea máis doado alcanzar o hito. En ese sentido, segundo vayamos recadando. O Concello de Vilagarcía colabora de novo con este festival, o que se suma nesta segunda edición a Deputación de Pontevedra. Eso vai a estar todavía máis cheo que ano pasado, que acabaremos falando tamén, como foi o ano pasado, a ver se pode estenderse unha ouriña máis, porque a xente non se quere ir para casa. Eu quería, máis que nada, poñer en valor
poder en valor a labor que facedes aquí en Amencer, a labor é imprescindible, non? Porque a veces non se conoce ou non se dá, pero quero poñer en valor. Varios establecementos do barrio están xa a colaborar na recadación solidaria. O vindeiro domingo haberá tamén petos no propio festival. Dende a Asociación de Veciños xa confirmaron que haberá unha terceira edición, convencidos do éxito deste domingo. E Vilanova volve aos 80, o municipio prepárase pro son de Vilanova Fest. O evento vaise celebrar o 12 de xullo cunha ampla escolma musical dos anos 80. La Guardia é o cabeza de cartel dun festival no que tamén participarán Los Limones, La Década Prodigiosa ou Zapato Veloz. Volven os 80 a Vilanova de Arousa. O municipio prepárase para acoller o 12 de xullo o son de Vilanova Fest, unha festa dos 80 que traerá ata o municipio algúns dos grandes referentes daquel momento. Logo da boa acollida da primeira edición do ano pasado, o festival reforza o seu cartel con La Guardia e Los Limones como os grandes reclamos deste 2025. Hemos traído un cabeza de cartel muy importante que es La Guardia, que es uno de los grupos referencia del pop español de los 80, vamos, y casi de todas las épocas, porque siguen en vigor y haciendo una cantidad de fechas al año increíbles. Y después hemos traído a una banda de referencia en Galicia, como son Los Limones, que también fue otra banda muy grande en los 80 y que tienen canciones que todos vamos a reconocer. Completan o cartel outras 3 bandas. El Capitán Inhumano, que ya estuvo el año pasado, y armó tal cipitoste que por petición popular están aquí de nuevo, porque es la banda, yo creo, ideal para acabar una fiesta saltando, brincando y vamos, la mar. Y Zapato Veloz y La Década Prodigiosa, pues representando un poco esa música que hemos escuchado, ya no en los 80, sino en todas las verbenas de Galicia, pues tenerlos aquí, no sé, para nosotros es un orgullo haber traído este cartel. O festival vaise celebrar no Pazo de Vistarreal dende as 8 do serán. O alcalde do Concello de Vilanova, que colabora coa organización, recomenda a veciños e visitantes non perder esta cita. Vou aconsellar máis que como alcalde, como médico, como ejercicio de saúde. É bo a risa e a alegría cura enfermedades. Recetovos que vayades a isto unha dosis ao ano non fai daño. Tamén colabora a Deputación de Pontevedra, que anima os organizadores a darlle longa continuidade ao proxecto. Estamos colaborando, vamos a seguir colaborando co festival e, bueno, nos queremos que cheguen á quinta edición, porque sí que na quinta edición pois xa hai unha serie de subvencións que son moi atractivas e, bueno, o que queremos é que, pois nada, que Vilanova se convirta en julio cada ano nun dos referentes dos festivales, como en junio hai en Santiago, en julio toca ya Vilanova. A proposta complétase con varias opcións gastronómicas con polvo, churrasco e food trucks. As entradas teñen un prezo de 20 euros. Máis dun cento de cans competirán esta fin de semana no campeonato Agility Galicia, que se desenvolverá no pabillón de Nantes, en Sanxenxo. Terán que demostrar a súa velocidade e destreza nas diferentes probas baixo a atenta mirada dun xurado internacional procedente de Alemaña, Finlandia e España. A actividade comezará o venres cun Open, pero as probas clasificatorias para os campeonatos europeos e mundiais celebraránse durante a xornada do sábado e a mañá do domingo. Para a ocasión, a pista do pabillón forrarase cun céspede artificial específico. O campeonato de Sanxenxo pechará a clasificatoria para as probas europeas e pro mundial. Como sabedes, Sanxenxo intenta traer todo tipo de actividades. En este caso, pues traemos este campeonato en temporada baixa, pues para patrocinar e promocionar tanto turismo e invitar, e o que estamos moi interesados é invitar non solamente aos participantes, que despois Julio nos indicará un pouco as técnicas del campeonato, aos que están inscritos e demais, sino para invitar a todos os veciños e veciñas de Sanxenxo e da comarca, como os turistas que seguramente este fin de semana estarán por aquí, y que se acerquen a ver una prueba que es casi única en España. De aquí van a ir os que salen seleccionados para o Mundial e para o Europeo. O Mundial que se disputará en Suecia, Europeo que vamos lo ter preto, que vai ser aquí en Abrantes, en Portugal. E nada, isto é como a Fórmula 1 dos cans. Aquí vades mirar un espectáculo, os cans máis rápidos. Vamos ter o actual campeón do mundo, que por certo é español, que o ano pasado proclamouse, todo tipo de cans, pero aquí predomina o Border Collie, que é o can que máis adapta a este deporte.
En fin de semana de baloncesto en Vilagarcía, o recinto de Fexdega acolle esta fin de semana a 19ª edición do Memorial Miguel Ángel González Estévez, un campeonato no que participan 24 equipos procedentes de toda Galicia e Portugal. O club organizador, o CLB, presenta 5 conxuntos, 3 femininos e 2 masculinos. A entrada é de balde e aberto ao público en xeral. Dende a organización calculan que haberá uns 400 participantes. En canto ao funcionamento do torneo, vai ser similar ao de outros anos. Faránse 72 partidos repartidos en 4 pistas durante toda a fin de semana. O venres pola tarde haberá unha proba clasificatoria e en función dos resultados xogarase o resto de días por categorías. Repetimos prácticamente el formato de juego igual que el año pasado. Son 12 equipos masculinos, 12 equipos femeninos, se juega una serie el viernes por la tarde, clasificatoria, en función de esa clasificación se juega el sábado y el domingo por niveles, ¿no? Con lo cual realmente estamos englobando una especie de 3 torneos en uno, porque habría 3 ganadores masculinos de cada serie y 3 ganadores femeninos de cada serie. Cada ano recordamos a súa memoria por ser el o fundador do baloncesto femenino de élite, de gran nivel deportivo que se mantivo en todos estos anos aquí en Vilagarcía de Arousa. Con este memorial Miguel Ángel González Estévez, que o fai con todo o cariño do mundo, eu sei o CLB, porque polo que supuso a figura de Miguel Ángel González Estévez para Vilagarcía, para o deporte, especialmente para o baloncesto feminino, todavía se lle sigue recordando. Pois con estas propostas para esta vindeira fin de semana imos rematando por hoxe, pero a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.